Ás veces necesitamos referentes para topar un camiño que percorrer. E cada paso fai que sinta menos medo. Son Paula Quiroga, son a directora do proxecto. Este é un proxecto que facemos 3 estudantes preocupados pola situación da lingua e preguntamos a máis xente da nosa xeración quenes son os seus modelos a seguir. Gravamos este encontro entre cada un dos mozos e mozas co seu referente. Intentamos escapar un pouco desas campañas máis publicitarias, porque a lingua está aí e non é necesario falar deles tan explícitamente para que estea presente, non? E o facemos tamén con moitos outros temas. Temos programas nos que as referentes son mulleres, como é no caso do deporte Verónica Boquete, ou no caso do teatro A Panadería. Igual que falamos tamén da paisaxe, decidindo onde ubicamos cada un dos programas, porque creemos que hai unha relación entre a lingua, entre o idioma e a paisaxe. Ola, eu son Lois Alcaide e son o guionista das 5 pezas do proxecto. Non só intentamos transmitir un valor ou unha normalización respecto da lingua, sino transmitir certos valores que como sociedade consideramos importantes, non? Ese está moi ben reflectido, penso, nese capítulo, porque invírtese a orde hexemónica, entre aspas, non? É dicir, a persoa referente é unha rapaza na trintena, moza, e o retrucante, digamos, a persoa que aspira a, non, neste xogo que hai dentro do guión, é un señor establecido, recoñecido internacionalmente como é Ángel Carracedo, non? Podería ser nunha obra convencional o referente, invírtese o papel ao retrucante. Pois eu son Meritxell Álvarez, son a produtora e sonidista do proxecto. No capítulo de Baiuca con Laura Lamontagne tivemos unha escena moi bonita que foi, bueno, a última. Eu estaba cos cascos e emocionei, me puxoseme a pel de galiña porque quedaba moi bonito ela cantando e de fondo as ondas do mar rompendo contra o muro, a verdade é que quedou moi chulo. Nós somos dunha xeración que ten moita educación, pero somos descoñecedores desas figuras de referentes. Aquí nos atopamos con que unha vez que temos eses espellos nos que mirarnos, vemos que nós tamén temos unha relación esencial coa lingua. Son historias de pasos adiante, de combater o prexuizo e, sobre todo, como sinalaba Paula, de poñernos diante dun espello. A lingua é unha ferramenta, pero unha ferramenta que nos abre ao mundo, pero tamén nos abre a nós mesmos. Falamos con xente que ten vencellada a lingua a súa terra, que ten vencellada a lingua coa súa nai, coa súa familia, pero tamén falamos con xente que ten vencellada a lingua coa súa familia, pero no cinema, nun festival internacional. É un éxito precisamente que non se teña que andar preguntando cada vez que colle unha cámara ou cada vez que vai facer unha obra de teatro ou cada vez que fala cos compañeros de traballo nun laboratorio se está falando esta lingua porque é correcto, non, é algo que ten asumido, é unha ferramenta máis, é unha ferramenta de traballo, é unha ferramenta de amor, non? En Cecais o maior éxito da normalización lingüística se convertir a lingua nunha lingua de amor, porque é o ámbito máis íntimo, non? Eu defendo o galego, falo en galego, pero non sabía que tiña ese valor, tiña ese poder de chegar tan lonxe. Nestas rodaxes coñecimos a moita xente que o usa, incluso fora de Galicia, e a verdade que me sorprendeu gratamente saber que o galego está en tan boa posición, pero bueno, ainda nos queda moito que conseguir e conseguirémolo. Celebrar a diversidade, non? A diversidade lingüística, a diversidade de amar a quen ti queiras, de ser como Chepete. Veña. Polo desexo. Polo desexo. Para min que estou fora, para min unha lingua propia ten moito valor. Entón, rodar en galego pois é como orgullo de ver unha peli, é como se rodas Mad Max en galego. É interesante que aparezan novos grupos e novos proxectos como o teu, non? De xente que emprega o galego para crear música. Pois eu creo que está vindo xente nova agora que son os que van levar isto adiante, non?